parte importante por exemplo, a Xunta de Andalucía, o gran bloqueador deste proxecto, as propias asociacións de veciños e o movimento veciñal moitas veces bloquea isto, porque as asociacións de veciños funcionan como para partidos, que moitas veces as asociacións de veciños de fastidia que os veciños de Teis decidan se non é a través da asociación de veciños de Teis. O mesmo exemplo, por decirte, como podo decir, cando é outra forma de participación que non está tamizada, pois hai moitos problemas, pero os orzamentos van para adiante. Por exemplo, unha asamblea de barrio, esta é unha foto, se non me equivoco, a tiramos en Triana, unha asamblea de veciños decidindo unha parte importante das obras que se van a facer no seu barrio. O plan en Sevilla se planteou por Esquerda Unida que decidiran dos 100 e pico millóns de euros que se deron a Sevilla, se pediu que fóramos veciños de cada barrio, porque sobre todo os orzamentos participativos son para o capítulo de obras, que o decidiran, e foi imposible, porque ao goberno central dixo que non podía ser, o a Xunta de Andalucía dixo que non podía ser, e Montese mismo alcalde de Sevilla dixo que non podía ser. E nós ainda estamos esperando que nos digan por que os veciños non poden decidir. Eu teño claro que esa xente que vive aquí en Porta do Sol, ou a xente que vive en Povisa, lle preguntan como hai que hacer a humanización, a fan moito mellor de que se fixo, sobre todo porque eles ven pasar a ambulancia a xente de Povisa, e saben que as ambulancias non pasan agora. Ese tipo de cousas, digamos que 500 personas con sentido común a veces saben máis que unha persoa por moi catedrático de economía esa, ¿no? Es un tema evidente, ¿no? No caso de Sevilla, por exemplo, no 2007 se fixeron 979 propostas de veciños, non de veciños individuais, non da asamblea de todos os veciños de Sevilla, de todos os barrios, e o curioso e o máis importante deste proceso é que significaba que ligabas a un montón de rapaces a opinar e decidir ou a traballar no eido municipal. Os rapaces da miña edade para baixo, os 30 para baixo en Vigo, non queren saber nada da política municipal, dalles igual que como queden as rúas, se hai un bo banco para o botellón moito mellor, é dicir, a maneira de que os jóvenes participen na política municipal, que decidan o modelo de cidades, porque que máis vai a decir eles que van a ser os que van a disfrutar a cidade no futuro, cando decimos que facemos a cidade para o futuro. Pois, no caso de Sevilla, a maior parte de propostas eran de xente menor de 40 anos e, como vedes no quesito unha parte, sempre decimos, bueno, aquí decimos como vamos a repartir os orzamentos, a todo o mundo vai o tema urbanismo. A principal preocupación era cultura e xuventude, dos grandes apartados, ¿no? É dicir, unha maneira tamén de que a xente nova se ligue a participación política, unha maneira interesante, non? Tamén o tema do empleo era importante, pero o primeiro dato que sorprendeu era a participación dos mozos en propostas de mellora e de gasto público. Donde poden actuar, por exemplo, nun caso como de Vigo, os presupostos participativos? Estos son os gastos, non? Aquí, como vedes, por exemplo, de 220, bueno, todos os impostos dos concellos están moi ben feitos, 200 millóns de gasto, 200 millóns de ingresos, eso está todo cuadrado. Pero obviamente nos gastos de personal, máis alá da denuncia política de que contraten a sobrinos, tíos, cuñados e de que esté sobredimensionada a agencia de urbanismo, que se desmonte las forzas políticas, no que o gasto de personal consolidado é difícil, porque obviamente un funcionario ten un salario consolidado. Nos gastos de ben correntes e servicios, que esos son os gastos, digamos, de funcionamento básico de unha cidade, o alumado, tal, pois aí sí que se pode decidir. Nos gastos financieros, aquí, como vedes, é o caso de Lucía, o caso de Vigo, os gastos financieros son moi baixos, os préstamos moi pequenos, pero van a subir moitos, o alcalde debe dar o teito legal ao Concello de Vigo. As transferencias correntes, pois aquí tamén é unha parte importante que é discutible. As transferencias correntes son as subvencións que dá o Concello a asociacións de veciños, a unha asociación de minusválidos, moitas veces aquí está gran parte das compraventas dos concellos. Moitas veces se desglosas as transferencias correntes, te das conta de que precisamente se dá axuda a que logo axuda máis o alcalde a gañar as eleccións municipais. Un tema tamén que debería de ser, polo menos, pisado pola ciudadanía. Pero a parte importante donde poden actuar, nun caso como de Vigo, os presupostos participativos son os investimentos reais, é dicir, a obra que fai un concello. A prioridade a hora de facer obra pública, a prioridade a hora de facer un edificio ou de utilizar un edificio público para unha finalidade ou outra. Eu creo que aquí, por exemplo, é un tema que está no candelero, non? Repito, o tema da gota de leite. Isto perfectamente, ante a negativa e ante a cerrazón de unha corporación municipal de negarse a ver
o grado de exclusión social que hai unha cidade como Vigo, seguramente se preguntas aos vecinos de Vigo que ven diariamente o problema que hai de marginalidade, posiblemente aquí se hai unha proposta importante de uso público como albergue deste edificio. Aquí estamos falando de 20 millóns de euros que poden ser perfectamente gestionados polos barrios. Este é un proceso, porque os procesos participativos son un proceso burocrático moi importante, porque obviamente todos sabemos como funcionan as curvas asamblearias. Entón, hai uns estatutos, hai uns delegados, se falla ordenadamente para que as propostas sexan, digamos, efectivamente de utilidade pública e que sexan, por lo menos, realizables, ¿no? Estamos falando de 20 millóns de euros que perfectamente podían ser actuados de maneira que os veciños tamén participen e coñezan a realidade presupuestaria dos seus concellos, ¿no? É dicir, é unha medida, a primeira medida, que a xente coñeza, que a xente decida que a participación veciñal sea determinante. A participación veciñal directa, non a participación veciñal delegada na asociación de veciños que nos pensamos que é discutible. Sobre todo no caso de Vigo, cando unha asociación de veciños se constitúe como promotora e empeza a xogar moitas veces o mesmo papel que xogan os causantes do problema da crise nos concellos. Nos pensamos que é discutible, ¿no? Pero para ir centrando un pouco, porque eu creo que é interesante que falamos un pequeno turno de reflexión colectiva máis que de debate, ou de preguntas, porque nós, como decimos, non somos técnicos, somos cidadáns e facemos unha reflexión, é que xa pasado, os concellos estaban nunha situación crítica, pero agora está un momento completamente decisivo. A crisis ten que redefinir o gasto social en España, a crisis ten que redefinir un goberno que fai política progresista e pretende que o capital sexa o que pague a crisis, co cal os concellos nese papel teñen que ter outro tipo de autonomía financiera. E a financiación dos concellos ten que vir de onde ten que vir a financiación, que é da redistribución da riqueza. Os concellos son, ao fin e ao cabo, meros agentes que gestionan a calidade de vida dos vecinos. É dicir, o concello que se encarga de que se vemos ben o traballo, de que teñamos accesos aos edificios, que temos unha minusvalía, de que teñamos un servicio de recollida de basura, é dicir, incide importantemente na nosa calidade de vida. Nós, como persoas de esquerdas, decimos que na nosa calidade de vida tamén a redistribución da riqueza influe determinadamente. Entón, concellos que queiran influir na nosa calidade de vida teñen que influir determinantemente no reparto da riqueza. E o primeiro reparto da riqueza, o máis fácil, o que pode facer incluso un goberno socialdemócrata, é a riqueza impositiva, a distribución da, digamos, o ABC dunha política fiscal de esquerdas, que máis ten, máis paga. E que as rentas do traballo son as rentas dos traballadores e que teñen que fiscalizar de unha maneira diferente as rentas do capital. Eu creo que algo que digamos, está no ADN de Esquerda Unida. Pero, ao fin e ao cabo, eso significa que hai que facer un pacto entre todas as forzas políticas, entre todas as administracións, entre todas, no Estado español sempre que hai unha nova normativa, unha nova lei, a lei de residuos, a normativa europea de residuos, tiveron que poñer de acordo o tema dos puntos verdes, que todo o mundo ahora temos, hubo que poñer de acordo a todos os concellos do Estado español, a todas as administracións autonómicas, a todas as diputacións e o Estado central. Entón, por iso temos os puntos verdes neste país que temos a recollida selectiva de basuras máis caótica de Europa. É un problema tamén serio de como poñernos de acordo, pero hai que facer un pacto de Estado e hai que facer unha nova lei de entes locais. Exactamente igual que hai unha lei que desenrola os estatutos e exactamente igual que o Estatuto de Cataluña marca, ainda que sea discutible, marca calé as habilidades financieras do goberno catalán e as habilidades financieras do goberno estatal, eso ten que pasar exactamente igual dos concellos. Sobre todo, non como os comentaba antes, os gastos impropios, porque é unha parte importante do gasto dos concellos. É un debate interesante, un debate que xa se está abrindo sobre todo nos concellos máis pobres. Os concellos andaluces están abrindo ese debate, os concellos extremeños están abrindo ese debate, pero son concellos que están sufrindo, sobre todo concellos que estaban moi ligados á actividade económica da construcción, están empezando a abrir ese debate casi por necesidade.